continuación, en los tatami 4, final, kata juvenil femenino intención. AC, Elisa Rosales Toto. AO, Aldara Rojo Neira.
tatami número 1, enlace tatami número 1.
A continuación, en el tatami 4, final, caso juvenil femenino avanzado. A. Teresa Rocos Marcos. A. Lucía Folgueira González. Sí. Por favor, delegado do Club Bazán de Ferrol, delegado do Escuas Club Santiago, delegado de Aca e Río, por favor, mesa central.
delegado del Club de Karate Cedeira, delegado de Escuela de Karate Nanón, delegado del Sija.
delegados dos distintos clubs que no hayan recogido obsequio, por favor, veñan a mesa central. Delegados los distintos clubs que no han recogido obsequio, por favor, a mesa central. Mesa central. Delegado do Sijam, a mesa central. Delegado do Club Cedeira, a mesa central.
delegado coach de Akai Ryu, delegado coach del Bunkai, delegado coach del Bushikai, delegado coach de Valga, delegado coach de Naveiras, delegado coach de Gándara, delegado coach de Dokodo, delegado coach de Siai Narón, también de Escuela Karate Narón, del Galaico, del Kaize, del River Stone, del Ribukan. Mauro, mesa central. Mauro, mesa central. Delegado do Galaico, delegado de Club Valga, delegado do Bushikai,
delegado do Club SAC.
Delegado de Shotokan Rúa Karate Club SAC, por favor, a mesa central. Jonathan a mesa central. Jonathan a mesa central.
4 ni en el 3. Ya verás cómo está en el 4 o en el 3. Y esto a ojo, bueno, que la otra que a ojo. A continuación, en tatami 4, final, kata cadete femenino avanzado, aka María Ventureira López, ao Lía Benabaz González. A continuación, en tatami 2, final, kata cadete femenino iniciación. Aka, Abril Rojo Ortiz. Ao, Sofía Piñeiro Díaz. Pita, acude a mesa central. Pita, mesa central. Hay que salir.
formen nos seus tatamis solo o encontro que se vai a disputar. Son os competidores do primeiro encontro. Formen o tatami pausa 1. Número 4. Por favor, formen. Por favor, árbitros do tatami número 4. Formen para o segundo. Continuación, modalidades de kumite. Tatami número 1. Kumite cadete masculino, menos de 52 kilos, nivel iniciación. Tatami número 2. Juvenil masculino, menos de 42 kilos, nivel avanzado. Tatami número 3. Juvenil masculino, menos de 42 kilos, nivel iniciación. El tatami número 4. Juvenil femenino, menos de 52 kilos, nivel iniciación. Musubidachi, saludo. Juvenil, rey, hotel, rey, sorteo.
Hola, sí, sí. Parece como que son evo que... Sí. Enlace tatami número 1, enlace tatami número 1. A continuación, el tatami 2, final, límite juvenil masculino, menos 48, iniciación. Aka, Asier Lemos Solana, Au, Ismael Vázquez Castellera. A continuación pasamos a entrega de medallas en las modalidades de kata juvenil masculino avanzado, kata juvenil masculino iniciación, kata juvenil femenino avanzado, kata juvenil femenino iniciación, kata cadete masculino avanzado, kata cadete masculino iniciación, kata cadete femenino avanzado y kata cadete femenino iniciación. Por favor, los deportistas, medallistas, sitúense ao lado do podio.
Hola. Medallistas, sí. Medallistas de kata submasculino, Sian Souto, Nathan Barrera, Bruno Bermejo, Evan Pelo. Por favor, no puedo. Repito, Sian Souto, Nathan Barrera, Bruno Bermejo, Bantien Melo, por favor, o podio. Iker Lamelas, Alejandro Díaz, Thiago Dobao, Pablo García. Kata masculino nivel avanzado, Jacobo Casado, Brian Rodríguez, Ángel Rodríguez, Víctor García. Ángel Rodríguez García, Víctor García Fragua, por favor, o podio. Ángel Rodríguez García. A continuación pasamos a entrega de medallas en la modalidad de kata cadete masculino nivel avanzado. Entrega las medallas Pablo Diego Moreda Gil, alcalde do Concello de Cedeira. José Antonio Rodríguez Arribe, primer teniente alcalde e de Patrimonio e Deportes. María Pernas Díaz, concelleira do Rural. E Jesús Romero Celos, concelleiro de Obras. Terceros clasificados para Víctor García Fragua e Ángel Rodríguez García. Segundo clasificado, Brian Rodríguez Carballo. E primer clasificado e campeón da Liga, Jacobo Casado Fernández. Todos eles acompañados por Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Kata.
Preparado cadete masculino iniciación. Leo López, Yago Rodríguez, Miguel Brocos, Pablo Soto. Por favor, al podio. Terceros clasificados a Pablo Soto Lamas y Miguel Brocos Marcos. Segundo clasificado, Yago Rodríguez Tubasti. El primer clasificado y campeón de liga, Leo López Vázquez. Preparado kata cadete femenino nivel avanzado. María Ventureira, Lía Penavar, Sara Torrecilla, Norma Ulloa. Terceras clasificadas la mayoría de kata femenino nivel avanzado. Terceros puestos para Noa Ulloa Vázquez y Sara Torrecilla Castro. Segundo puesto para Lía Penavar González. El primer puesto y campeona de esta liga, María Ventureira López. Preparado cadete femenino iniciación, Sofía Piñeiro, Il Rojo, Sara Daniela Meiriño. Sara Fernández, por favor. Sofía Piñeiro. Sara Fernández. Terceros puestos de bronce para Daniela Meiriño Soañeiro y Sara Fernández Franco. Segundo puesto, su campeona Rojo Ortiz. El primer puesto, el campeona Sofía Piñeiro Díaz. Cata femenino nivel iniciación. Elisa González, Aldara Rojo, Nerea Álvarez, Estela García.
Por favor, as modalidades de kata juvenil, tanto a nivel avanzado, sitúense no podio. Tamén preparado o comité juvenil masculino menos de 36 kilos, nivel avanzado. Comité juvenil masculino menos de 42 kilos, avanzado. Juvenil masculino menos de 42 kilos, iniciación. Juvenil masculino menos de 48 kilos, iniciación. Juvenil masculino menos de 60 kilos, avanzado. Juvenil femenino menos de 42 kilos, iniciación. Juvenil femenino menos de 52 kilos, avanzado. Juvenil femenino menos de 52 kilos, iniciación. Cadete masculino menos de 52 kilos, iniciación.
Teresa Uxía Folgueira. Comité masculino menos de 60 kilos, nivel avanzado, José Suárez e Brais Ventoso. José e Brais Ventoso, sitúense no podio. Brais Ventoso. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Pablo Diego Moreda Gil, alcalde do Concello de Cedeira. Moi bons días, Pablo. Hola, que tal? Bo día. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación, gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Pois moitísimas grazas, a verdade é que son grazas compartidas a vos por confiar no noso concello, na nosa vila, para organizar este excelente campeonato que se está a desenvolver e que nos está traendo unha experiencia nova cara ao noso concello, cara aos nosos deportistas. Bueno, o prazer é noso. De feito, Cedeira acóllenos da mellor maneira posible, xa que no día de hoxe contamos con 626 competidores, batindo así un novo récord de participación neste campeonato. Bueno, alégrome moitísimo de que Cedeira sexa pues, ese lugar idóneo, ¿no? Donde se puedan desenvolver estes campeonatos, como dicen antes, porque realmente tamén é unha localidade moi cómoda para vir coas familias, para que as familias disfruten de do que é a nosa vila. Estamos agora mesmo nunhas instalacións deportivas rodeadas de outras instalacións deportivas, a 5 minutos do centro, a 5 minutos da praia, a 5 minutos de dar un paseo por calquer sitio especial e calquer rincón que temos aquí. Sen dúbida, isto é moito máis que un pabellón, ¿no? Está rodeado de diversas actividades, diversos recursos que podemos utilizar. Bueno, Pablo, gustaríamos saber que opina vostedes sobre o desenvolvemento deste campeonato. Pois estamos moi contentos, porque realmente Cedeira confía moito no deporte. Traballamos moito polo deporte, creemos que o deporte forma parte das nosas vidas e ten que formar parte da nosa cultura. A maioría, incluso dos concelleiros, somos todos deportistas ou viñamos do mundo do deporte e seguimos practicando deporte. E intentamos tamén darlle visibilidade a deportes que se van fora dos estereotipos do de sempre, o fútbol, o baloncesto, que hai deportes como o remo, como a natación, o triatlón, o duatlón, e incluso agora mesmo o karate, que queremos tamén visibilizar este deporte polos seus valores que transmite e porque tamén nos dá unha experiencia diferente, non? E creo que é un premio moi máis que merecido aos anos de traballo que leva feito desde o clube. Pois sí, sen ninguna dúbida. Ademais, contamos aquí en Cedeira co seu club local, non? O Club Escola de Karate de Cedeira. Gustaríalle compartir algúns elementos máis destacados sobre o seu club local? Mira, estou máis que contento porque sei que leva moitísimos anos traballando, moitísimos anos facendo un esforzo extraordinario, adaptándose a instalacións que agora vemos que temos unhas instalacións moi boas, porque durante os últimos 10 anos temos un impulso enorme, non só estas, sino antes que temos. E para eles tamén, iso sempre é un deporte máis complexo, agora de buscar patrocinadores, porque se sale dos deportes de sempre, non? E creo que está facendo un traballo excelente, creo que este campeonato vai dar un impulso máis grande, todo o meu orgullo a Kiko, a todas as familias que se involucran no día a día para participar e sobre todo a todos os deportistas e deportistas, aos que gañan e aos que compiten para que os seus compañeros cheguen sempre ás máximas cotas. Por suposto, de feito contamos neste campeonato con 18 participantes deste club local.
bueno, sumados a todos os que xa mencionamos antes, non? Con esta enorme cifra de participación. Porque ao final esta é a terceira xornada da Liga Galega de Karate, que ten como obxectivo principal a participación e dar lugar tamén a iniciación na competición do karate, non? Non solamente no Campeonato Galego Oficial, senón estas ligas sirven para promocionar os máis primeirizos, non? Neste mundo da competición. Sí, eso é moi importante, quer dicir, sempre ao final pensamos que todas as competicións ten que haber un gañador ou unha gañadora, pero non, todas as competicións que ten que tener moitísima participación, eso que se trata de inculcar os valores no deporte. A veces, cando somos máis novos e practicábamos deportes, claro, sempre só queríamos ganar. Agora, que xa estamos un poquinho maiores, seguimos practicando deporte, dicimos que nos sigue gustando gañar, pero a verdade é que o que máis nos gusta é ver que xente participe. E por eso a min, eu sempre lle dou moitísimo mérito a todas aquelas persoas que ao final non son as que se van a subir ao podio, senón as que co seu traballo diario, co seu entreno, coa súa disciplina, co seu compromiso, cos seus compañeras e compañeiros, consiguen que estes acaden grandes logros. Este tipo de campeonatos visualiza iso, entón o que vamos a ter seguramente que hoxe da xente cere que vai ter unha resposta moi positiva de estar aquí, vamos a conquerir que o día de mañán, pois Kiko teña esa sorpresa de que o ano que ven, sin verse el 18 nesta prova que Cedeira, podamos el 30, sería para nosotros un orgullo enorme. Por suposto, ao final o máis importante é disfrutar do camiño, non? E non só pensar no lugar final, verdad? Bueno, por outra parte, este tipo de eventos moitas veces son valorados únicamente co fin deportivo, pero vostede cree que este campeonato tamén pode supoñer un factor favorable para Cedeira, para o seu turismo? Sí, a ver, nosotros agora mesmo sabemos que promocionamos moito tamén o turismo a través do deporte, é dicir, ven moitísima xente a Cedeira polo tema do deporte. Aquí no verán organizamos todo tipo de eventos, de campeonatos galegos de duatlón, de triatlón, regatas de traineras, o ano pasado tomamos probas do Circuito Nacional de Volei Praia, tenis praia, campeonato de pádel, outro campeonato de volei a nivel campus da Federación, bueno, quer dicir, estamos abertos a todo. Está claro que este tipo de eventos o que favorece tamén é que persoas do entorno da comarca veñan a Cedeira, que xa venen pasar o fin de semana e poidan a través deste deporte visualizalo, a través deste deporte e outros deportes poder participar en outras actividades que teñen relación co turismo. Aquí agora mesmo somos xeoparque, somos o segundo xeoparque que hai en toda Galicia por todo o xeoparque de Montañas do Caurel, fermoso que temos na provincia de Lugo, e somos o 17º de España, é dicir, estamos certificados pola UNESCO, levamos 9 anos traballando, e o tema do xeoparque é disfrutar a través da xeoloxía, da naturaleza que temos e todo o que temos, é dicir, da arqueoloxía, de xeoloxía, da ornitoloxía. É dicir, Cedeira, agora mesmo os pais que están aquí na grada, en 5 minutos están na praia, en 5 minutos están na montaña, ou 5 minutos están na praza ou tomando algo nun restaurante. Entón, creo que temos unha vila ideal para poder desenvolver este tipo de actividades e hoxe cun tempo fantástico, que a verdade que encargámolo, non é que viñera polo azar, pero bueno, ao final hasta o tempo nos acompañou, non? Pois sí, a verdade é que todos os factores reman ao noso favor neste campeonato. A climatoloxía é excelente e, bueno, así tamén nos permite disfrutar un poquinho máis de todos os factores que nos ofrece Cedeira, que non son poucos. Tras ter a oportunidade de visitar estas terras, unha cousa na que todos estamos de acordo é que Cedeira ten un encanto especial e de seguro que todos os karatecas galegos que están hoxe aquí as súas familias estarán encantados de volver noutra ocasión. Sí, a ver, eu estaba antes na entrega de premios e recordo que unha chica de Ribadavia me dixo que me levanté a 7 de mañá para poder vir para aquí, no. E tamén me gustaría, pois eso, que coas familias que disfruten de Cedeira. Cedeira ten unhas paisaxes fantásticas, Cedeira, San Andrés de Teixido, que é o segundo centro de peregrinos máis importante de Galicia por Santiago, ainda que para os galegos é o máis importante, ou a Garita de Herbeira, que está situada no acantilado máis grande da Europa continental, a 600 metros de altura, no? Hoxe é o día fantástico para ir velo, e tamén pois, animo a que se queden a ver o atardecer, a posta de sol que vai haber en Cedeira, ou incluso tamén nos povos que temos ao redor, que tamén son povos moi fermosos. É dicir, Cedeira o bon que ten é que está aquí situada e temos un enclave turístico con outros concellos que estamos moi orgullosos do noso patrimonio, o cal debemos dar a coñecer, preservar, para que en un futuro as futuras xeracións disfruten del. Por suposto. E, bueno, neste caso, os karatecas galegos somos uns privilexiados de poder disfrutar
Cedeira, de seguro que todos o aproveitaremos estar aquí ao máximo, Pablo. Bueno, pues esperemos que todo vos vaya moi ben hoxe, o ano que ven pues nos volveremos a ver. Si todo vai así e que ao final pues, esta experiencia tan enriquecedora para vos como está sendo para nós, Cedeira sempre recibirá cos brazos abertos a Federación Galega de Karate. Pois moitísimas grazas, Pablo, o prazer será noso de volver aquí dende a nosa federación. Por último, gustaríamos agradecerche o teu espectacular traballo como alcalde de Cedeira. Esperemos que nos acompañes no próximo ano. Grazas, a verdade é que sempre o dixen, para min o deporte forma parte da miña vida, para min o deporte é unha forma de vivir, é unha forma incluso de traballar. E teño moi claro que unha das prioridades máis grandes que vai ter Cedeira, despois dos servizos sociais, despois de cuidar aos nosos maiores ou cuidar aos nosos pequenos a través do deporte. Moitísimas grazas pola tua entrevista, Pablo. Ata a próxima. Gracias.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con María Pernas Díaz, concelleira do Rural de Cedeira. Moi bos días, María. Bos días a todos. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación, gustaríanos agradecerche a túa presenza neste campeonato. Gracias a vos por estar aquí, porque isto é moi importante para o noso povo, co cal o menos que podemos facer é axudar e colaborar en todo o que se poida. O prazer é noso, María. Bueno, contanos, gustaríanos saber a túa opinión sobre o desenvolvemento deste campeonato aquí en Cedeira. Mira, isto é importante para os nenos, porque os nenos teñen sempre unha disciplina, os deportistas teñen unha disciplina que despois levan a súa vida e é moi importante para eles. Este pobo, gracias a todos o que temos, pues, é un pobo de deportistas e estamos moi orgullosos delo. Conseguir ter este campeonato aquí é un logro que tuvo o noso clube, un clube que leva casi 20 anos aquí, que ten máis ou menos 40 nenas e nenos, e que hoxe está participando en este campeonato de 18, estamos moi orgullosos deles. Para nós é un orgullo poder colaborar en todo o que poidamos. Pois sí, ademais, o karate galego foi aquí acollido en Cedeira de maneira triunfal. Xa que, bueno, como todos sabemos, batimos un récord de inscripcións con nada máis e nada menos que 626 participantes. Sí, repito, un orgullo para o pobo, un orgullo para o clube e un orgullo, desde logo, para o concello. Sen dúbida, orgullo para a federación tamén, xa que, bueno, o obxectivo das nosas ligas, esta é a terceira xornada da Liga Galega de Karate Infantil, é a participación, ¿no? Dar a coñecer as novas promesas do karate que se inician neste mundo tan bonito e tan enriquecedor da competición no karate, e, bueno, o obxectivo estáse cumplindo con creces. Mira, os nosos nenos están seguramente hoxe vivindo un dos mellores días da súa vida, porque a pesar de que eles van por toda Galicia participando en todos os campeonatos, nos campeonatos galegos, telo na túa propia casa, onde ti entrenas todos os días, para eles é un aliciente. Eu creo que isto é moi bon para levantarles o ánimo e que sigan loitando por lo que les gusta. Por suposto, totalmente de acordo. Bueno, María, ademais, como xa sabemos, ti estiveche moi relacionada co deporte durante toda a túa vida. Dende a túa perspectiva dentro deste mundo do deporte, que opinas sobre o karate como disciplina e os valores que este inculca? Mira, para min o karate é unha disciplina moi boa. De feito, os nenos aprenden a ser moi respetuosos, pero moitísimo. Non somos conscientes hasta onde. Nos aquí vemos unha loita, entre comillas, entre eles, pero realmente os seus valores sempre son o respeto cos demais. Para min é importantísimo. Non sei que máis decirche, orgullosísimos deles. Por suposto, ao final, bueno, o deporte tamén forma o estilo de vida dos nosos nenos, non? Forxa unha parte moi importante da súa personalidade que estará elevada a todos os ámbitos da súa vida. Sí, eu sei non propiamente, porque teño unha filla que se dedica ao deporte de alto rendimento, e leva moitos anos nel, e en realidade o cambio na súa vida foi moi notable. Eles teñen unha disciplina que ao final, sin darse conta, o levan a todos os ámbitos da vida, incluso os estudios, co cual para eles é moi beneficioso. E aquí en Cedeira pois hai moitísimo deportista que, polo xeral, todos son bons no resto da súa vida, no resto das facetas da súa vida, tanto nos estudos como en todo o que se propoñen. Por suposto, ao final o deporte é un estilo de vida. María, bueno, este tipo de eventos deportivos moitas veces son simplemente vistos dende o ámbito simplemente deportivo, ¿no? De dar a coñecer o deporte, pero sobre baixo a túa opinión, crees que tamén é favorable para o concello en outros ámbitos, como pode ser o turismo? Sí, mira, os nenos además son as persoas que mellor fan publicidade de todo o pobo. Eles unha vez que ven á playa, lles gusta, tal, ao final aquí acaban volvendo moitos pais cos nenos, e xa non é só o día de hoxe, que temos a 625 participantes, con seus correspondentes pais, nais, a madriña, os avós, que hoxe van a facer un gasto na vila, porque se non é un café, unha comida, sino tal. E iso é moi bon para a hostelería, sino tamén a publicidade que eles dan despois. Si ven o pobo e lles gusta, eles van a volver aquí en algún momento. Entonces, para o pobo é moi importante ter este tipo de eventos. Por suposto, e bueno, ademais Cedeira ofrécenos diversos recursos, non, que nos invitan a volver. Por exemplo, ten a única praia do mundo con area negra que non é de orixe volcánica. Ademais desta espectacular praia, que máis nos poderías dicir que é indispensable coñecer aquí en Cedeira? Mira, aquí temos
os cantiles máis altos de Europa a nada, a 4 kilómetros. Temos a playa, o Pobo, a playa da Madalena, que é a playa máis tranquila para os nenos, que é moi boa. Despois temos o castelo, temos un castro que se conseguiu agora leválo a cabo, temos unha excavación que é moi digna de ver e bueno, xa non che falo das rutas, senderismo, deportes de risco, tirolinas. En realidad o Pobo está preparado para o turismo. É moi bonito, temos unha zona moi boa climatolóxicamente e un paisaxe increíble, co cual non che poido decir máis do que é Cedeira. Totalmente de acordo. Bueno, ademais, no día de hoxe a climatoloxía acompaña, non? Para que podamos disfrutar de todos estes recursos. Se de algunha cousa estamos de acordo tras ver Cedeira, é que estas terras teñen un encanto especial e segurísimo que todos estaremos encantados de volver aquí noutra ocasión. Pois alégrome moito. Quedades invitados a vir aquí cando queirades e disfrutar de Cedeira. Bueno, María, por dende a nosa federación, gustaríamos agradecerche unha vez máis a túa presenza aquí hoxe con nós. Esperamos terte de novo no próximo ano. Moitas gracias. Eu darlle gracias á Federación, dar as gracias á directiva do noso clube, que loitou por isto e o consegueu, que é moi importante, xa che digo, tanto para os nenos como para o pobo. Moitísimas grazas pola túa entrevista, María. Ata a próxima. Ata logo.
ocasión atopámonos coa nosa medallista na categoría de Cata Juvenil Femenino Iniciación e de Comité Juvenil Femenino menos de 52. Moi bons días. Bos días. Bueno, primeiro, noraboa por estas dúas medallas. Gracias. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Nerea Gym Sport. Bueno, Nerea, ves desde Pontevedra, un pouquiño longa a viaxe, non? Sí, Crees que valeu a pena? sí. Bueno, con esas dúas medallas como para decir que non, verdad? Sí. Contanos, que foi o que máis te gustou de viros aquí a competir? Que viñera meu amigo Gael e máis meu entrenador conmigo. Era teu objetivo para hoxe conseguir estas medallas ou foi unha sorpresa? Unha sorpresa. Bueno, Nerea, pois a que lle vamos a dedicar estas medallas? A meu entrenador que veu hoxe comigo, Diego, a meu amigo Gael e máis a miña familia. Pois dende aquí, para todos eles, que seguro que nos están vendo. Moitas grazas pola túa entrevista e enhoraboa de novo. Gracias. Perfecto, guapa. Siguiente. Sois todos de Lelenos. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de prata na categoría de Comité Juvenil Femenino Iniciación menos de 47 kilos. Moi bons días. Moi bons días. Bueno, primeiro, noraboa por esta medalla de prata. Moitas grazas. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Pois chamome Gala. Bueno, Ana, foi unha sorpresa... Lara, Gala, foi unha sorpresa para ti conseguir esta medalla? Pois sí, a verdade, é a miña primeira vez en comité. Carai, menudo comezo máis triunfal, verdad? Pois sí, Bueno, estarás contenta entonces co teu resultado. moitísimo. E contanos, como te sentiche nos combates de hoxe? Crees que houve moita competencia ou foi fácil gañalos? Pois o primeiro creo que foi máis doado e que no segundo confiéime máis. Bueno, o importante é que é aprender disto, non? Seguro que no seguinte xa non nos pasa. Pois sí, já he aprendido moito. E bueno, contanos, que sería o que destacarías deste campeonato? Que foi o que máis te gustou de vir ata aquí? Pois pasalo ben, combatir, aprender novas cousas. Por suposto, ao final o máis importante é disfrutalo, verdad? Pois sí. Bueno, Gala, pois a que lle vamos a dedicar esta medalla? Pois o meu pai, a miña nai e o meu club. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo. A ti.
¿Está bueno el café? ¿Os jodo mucho con esta puta mierda aquí? ¿Por qué no se ve? La cámara no coge las esquinas. Ah, bueno. Pero, o sea, no es una forma de... Claro, pero no estaba bien. A lo mejor era, yo qué sé, es de Ibaku, un material superconductor. No sabes, no resuelves. No resuelves. Oye, ahorita es el público que está papá. Mira. ¿Qué está diciendo? Tú no eres un bloqueo, es un unicornio. Jefa, Ana, hay video review, pero solo se ve
esta parte, el tatami. No se, estas esquinas no se van a ver. Tenemos video review de este lado. Uy, eso está muy complicado. Yo trabajaba con círculos para medir y tal. Pero este... No sabe. No vale. A continuación pasamos a la vez Miguel Alfaro. Tercer puesto para Blas González Peña. Segundo, Nicolás Ramallo Carrillo. Primer puesto para Raquel Muñiz Suárez. Preparados su máquina de entrenamiento de 62 kilos, Miguel Alfaro. Ariana Flor, Sara Castillo, Sara Fernández, Ariana Camacho. La cara de Apolo. A continuación, compite en el entrenamiento de 62 kilos, Miguel Alfaro. Tercer puesto para Ariana Camacho Silvavé y Sara Fernández Fraga. Segundo puesto para Sara Castillo. El primer puesto para Ariana Fernández. Preparado Ana Rojo, Alvin Rojo, Paola Pena, Saber 2. Alma Rojo.
días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con noso medallista de bronce na categoría de kata cadete masculino avanzado. Moi bons días. Hola. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esta medalla. Moitas grazas. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Chámome Víctor García e son do Club Helenos. Bueno, Víctor, do Club Helenos. Ainda queda unha tiradiña para chegar aquí a Cedeira, non? Sí, 2 horas e 3 cartos. Mais ou menos. Bueno, crees que valeu a pena a viaxe? Sí, moitísimo. E contanos, para ti foi unha sorpresa conseguir esta medalla? Bueno, nos xa nos entrenos xa estivemos planeando os catas e había unhas pequenas probabilidades de podio. E ben, ao final o esforzo dá os seus frutos, verdad? Sí. Contanos, cal é a tua parte preferida de vir aquí a competir? Pois o momento de que dan as bandeiras, se gustame moito a emoción de saber la niña, non saber o que va a pasar. A incertidumbre, verdad? Sí, moitísimo. Que ben, Víctor, pois bueno, a que vamos a dedicar esta medalla? Pois a todo o club e a miña familia. Pois dende aquí, para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Grazas. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopamos coas novas medallistas na categoría de Comité Juvenil Femenino menos de 42 kilos avanzado. Hola, chicas. Hola. Bueno, primeiro, noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Chámome Raquel, veño do Karate do Carballo. Chámome Nicole e veño de Escola Superior Karate Narón. Chámome Lara e vengo do Club LN. Bueno, chicas, para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabades? Foi un pouco sorpresa. Eu xa esperaba. Sorpresa. E como vos vichedes nos combates deste campeonato? Credes que foi moi difícil pasar as rondas ou non houve moita competencia? Eu creo que foi bastante difícil. Eu creo que estaba bastante ben, estábamos un pouco difícil. Por suposto, aquí vamos todas moi guerreiras, verdad? Sí. E chicas, cal é a vosa parte preferida de vir aquí a competir? O combate. Competir. Pues pasármelo bien. Por suposto, ao final disfrutar é o máis importante, verdad? A que vamos a dedicar esta medalla, chicas? A meu pai e a miña nai que me viñeron ver hoxe. A miña familia e os meus entrenadores. A miña familia e o meu club. Pois dende aquí, para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicas, e noraboa de novo. Gracias.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité masculino cadete menos de 52 kilos avanzado. Hola, chicos. Hola. Hola. Bos días. Buenos días. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso club e como vos chamades? Buxicai Abelá, Alexandro Dini Baños. Me chamo David Enríquez e veño da Escola Deportiva Sijam. Ángel Rodríguez do Club Karate Valga. Rodríguez Paulino, del Club do Codor. Chicos, como vos sentiches nos combates desta xornada? Credes que foi moi difícil pasar as rondas? Bueno, estivo ben. Sempre é difícil pasar rondas, especialmente por algúns combates, pero sempre é difícil. Sí, foi complicado pasar as rondas. Sí. E para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabades? Para min bastante, a verdade. Non me esperaba esta medalla. Eu a medalla sí, pero o ouro non me esperaba... Bueno, sí, a ver. Pois, a verdade que non, me esperaba quedarme só eso. Eu non me esperaba a medalla. E vos cantas horas lle dedicades semanalmente a facer karate? Eu 5. Eu kata 3, kumite 3. Un 3 en total. Me preguntaste, que non te hago dos de kata e un de comité. Bueno, vemos moito esforzo detrás destes resultados, chicos. Para vos, contádenos, cal é a vosa parte preferida de vir aquí a competir? Pois participar. Estar aquí cos meus compañeiros. As experiencias. Ganar. Bueno, e ao final, a quen lle vamos a dedicar esta medalla? Eu ao meu pai e a Domingo. Aos meus entrenadores ao meu club, especialmente a Cristian, que é o entrenador que me está axudando nestes combates, e a miña familia. A miña familia e ao meu club. A meus pais e a meus entrenadores. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Grazas. A ti. Grazas. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite cadete masculino menos de 70 kilos. Moi bons días, chicos. Buenos días. Hola. Buenos días. Hola.
Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Pois eu son David Meire Fernández, do Club Karate Maceda. Son José Roque Díaz Iglesias, do Club Artes Marciales Fene. Eu son Joel Dongu, do Club Shihan. ¿Cuál es la pregunta? Alejandro San Esteban López y el Club de Karate de la Gándara. Chicos, para vos conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou era o vosso objetivo para o campeonato? A ver, xa non é o primeiro bronce que gaño, polo tanto era o meu objetivo polo menos manterme en bronce, pero sí que é verdad que neste campeonato non contaba chegar a conseguilo. É a primeira vez que veño en Kumite e realmente non esperaba levarme nada a casa. Vin só para divertirme e tamén alegroume bastante conseguir a medalla. Eu estou un pouco sorprendido, pero, en plan, porque levo pouco indo ás competicións e levei un oro. Era la cuarta vez que venía y pues pasó lo que esperaba, la verdad. Bueno, temos aquí a maior parte dos nosos deportistas moi sorprendidos gratamente, verdad, chicos? Sí. E contádenos, para vos, cal é a parte preferida de vir aquí a competir? Pois é a experiencia de mellorar en combate contra persoas que non coñeces nun combate real, digamos, que non se dá entrenando nun dojo ou sí, en clase. Probar as túas capacidades con outra xente e doutros clubes. Para min, pois, practicar con outra xente que non é do todo club e probar cousas. Para mí divertirme, la verdad. E credes que calquer persoa pode facer karate ou hai que cumprir unhas características en concreto? A ver, por suposto que hai que, o mellor, ter algo factor, algo fondo físico, pero, sin embargo, creo que algo que se pode animar calquer persona, que pode lograr calquer persona que o propoña, que pode chegar a facer karate. Eu creo que calquera persoa coa vontade suficiente pode facer karate. Eu creo que sería entrenar ben e con boa actitude. Cualquier persona podría. Bueno, pois xa escoitaches todos o que dicen aquí os nosos chicos, calquera persoa pode ir a facer karate, así que animámosvos a todos a que probedes, verdad? Sí. Genial, chicos, pois a quen vamos a dedicar esta medalla? Pois eu dedico a mi avoa, que non me veu ver, pero, sin embargo, quero dedicar porque a quero moito, é unha parte máis importante da miña vida. Pois eu, os meus familiares, que sempre me ven dar moito apoio, e os meus compañeiros e mestres de karate. Eu, a meu pai, a meus amigos e os meus entrenadores. A mi familia e a mi maestro. Pois dende aquí, para todos eles, para esa boa que seguro que nos está vendo dende casa, moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Gracias. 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 No hay vídeo para nadie.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite cadete masculino máis de 70 kilos avanzado. Hola chicos, moi bons días. Buenos días. Hola. Buenos días. Bueno, primeramente darvos a enhoraboa a todos por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Iago Outrán del Buxicai, Albela. Pablo Penido Collado e veño de Santiago de Compostela. Nicolás Carnota del Club Karate Kai Río. Samuel Roca de SK Nara. Bueno chicos, cales foron as vosas sensacións nos combates desta xornada? Credes que foi moi complicado pasar as rondas ou non houve moita competencia? Houve buen nivel, pero sí, se nota que hai... Vamos, sí. Hai moito nivel nesta categoría e algún día aspiro a ser tan bo como todos eles. Bueno, nesta categoría xa nos conocemos casi todos. Sí, Galicia ahora mismo está a un nivel bastante bo, pero podríase decir que sí, é complicado ainda pasadas. Bueno, é bastante complicado, unos rivales difíciles, pero bueno. Iso é unha boa señal, non? É dicir que todos estamos mellorando nas competicións, verdad? Claro, pouco a pouco, a medida de los entrenamientos, del esfuerzo que le pones, poco a poco tú no notas la mejoría, pero se sube el nivel de la categoría. Sen dúbida, chicos, ao final todo esforzo dá os seus frutos. E contádenos, vos esperabades conseguir esta medalla ou foi unha sorpresa? Bueno, xa se sabía que había algúns que iban a estar aí arriba. Entre eu e o meu compañeiro Samu sempre estamos aí un ou outro, pero bueno, esta vez fun eu, como pode ser eu. Como dice Nico, difícil, pero bueno, me esperaba este segundo puesto. Yo opino que fue difícil, pero que se pudo pelear y me parece que fue un buen combate en ese general. Fue bastante difícil, sobre todo porque en esta categoría hay muchos combates de gente muy buena y bueno, pues no me esperaba la medalla. Bueno, sí, porque somos 4, pero bien. Que ben, pois todos moi gratamente sorprendidos polo que vexo. Chicos, para vos é complicado compaxinar a vosa vida escolar co karate de competición? Bueno, dependendo a vida escolar en sí, non, porque dependendo de os estudios e os exámenes, cádrame bastante ben por ahora cas competicións e non teño moito estrés cos exámenes, pero hai veces que é bastante jodido. Pues no, la verdad, tengo un horario y hago karate desde las 7 hasta las 10 y después antes lo que viene siendo la escuela y poco más. Yo creo que lo llevo bastante bien, estudio en casa, en la pasantía y luego voy a entrenar y me compagino bien con los estudios y el entrenamiento. Yo lo llevo bastante bien, la verdad, los estudios y el karate me encantan, bueno, más el karate. Y bueno, pues voy a entrenar 3 días a la semana y es lo que más disfruto. Genial, uns chicos super organizados, así da gusto. Bueno, pues ¿a qué vamos a dedicar esta medalla? Bueno, pues como siempre, a todos os compañeros, coaches y entrenadores que entrenan conmigo, a familia, que nunca está de más agradecerme. Yo a mi familia, a mis compañeros que siempre me están ayudando, entreno y sobre todo a mi entrenador, que hoy no puedo venir, pero se lo dedico a él. Yo a mi familia, a mis compañeros y a mi entrenador sobre todo porque es el que más me anima a seguir compitiendo en el deporte. Quiero dar gracias a toda mi familia y a mis amigos y a mis compañeros de karate, sobre todo a mi entrenador también, porque son los que me han apoyado en todo este tiempo. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola vosa entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Moitas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias.
la sabes, esa canción ahí. Y mi corazón. Adiós. Arañando dentro. ¿Qué dijo? ¿Qué dijo? Si lo dices primero... White Water. Quindi il continuo di gara di tornare in matto in quello. No. Me entraba pero yo es que solo lo digo. Ah, bueno, ¿Qué quieres sobre esto? ¿Dónde ayer? Guadalupe. Saca el móvil. A Luigi no le manda ni idea. Pero con la de delante no, con la de atrás. Adelante sí que rápido, bueno.
te quisieras transformar. Nunca jamás. Totalmente pachanguero, ¿eh? Muy pachanga. Va a comer un bocata de mortadela en primera línea de playa. De la risa, ¿no? Hombre, eso sí que lo practico mucho. Yo también. Si es por ti, nos echamos aquí hasta las 3. ¿Sabes que la palabra empezar en japonés viene de pronunciación? ¿Habéis hecho una repetición de llamada? ¿Eh? ¿Habéis hecho una repetición de llamada? ¡Hostia! A ver, ¿qué le están preguntando? ¿Qué le están diciendo? Sí, a ti, siempre te sale rota a ti, ¿no? Siempre me sale a mí la bronca. ¿Lo hiciste? No. Mira, no. ¿Qué me están diciendo que lo haces, por favor? ¿Qué pasa? Vale. Masculino, Se solía cerrar una categoría de un rato, pero juvenil masculino menos de 54 avanzado. no existe masculino. Que llevan ahí fijándose y acaban haciendo un rato. ¿Buses? ¿O qué resto? Vamos a cerrar, hacemos cantar y 24. Igual, menos de 54 avanzado. La acabo de cerrar. Ahí está. Hay que cambiar también, venga, vamos. Por favor, las posiciones a orden. A continuación pasamos a entrega de medallas en una categoría juvenil masculino menos de 54 kilos, nivel avanzado. Terceros puestos para Igor Manuel Simone, Mateo Pedro Alay. Segundo puesto, Borja Rafael Sola. Primer puesto se ocurrió Raúl Martínez.
Preparado Rodrigo Pasta, Andrés
Tercero